Con 38 casos activos, 8 máis ca onte, o Comité Clínico que asesora a Xunta propón que Cambados pase o nivel alto a partir do vindeiro luns. Unha noticia que non colle por sorpresa ao goberno local. Estábamos incrementando a incidencia nos últimos días. Era previsible que isto pudiera ocurrir. O nivel alto supón que a hostelería vais a ter que sacrificar de novo e solamente van poder abrir nas terrazas o 50%. Deste xeito, o municipio queda un paso do nivel máximo que implicaría maiores restriccións e o seu peche perimetral. Tino Cordal fai un chamamento a extremar as precaucións para evitar ese escenario. Confiemos en que a cousa non vai a maiores e podamos, digamos, reducir a incidencia e non incrementala para non pasar a un nivel extremo, que esa sería unha noticia realmente mala e lamentable para todos e todas. Pero o certo é que os datos poderían empeorar en Cambados nas vindeiras xornadas, tendo en conta que do cribado que se vai facer o domingo poderían saír novos positivos. Está convocada a poboación cambadesa de 40 a 49 anos, é unha marxe de idade na cal temos moitos e moitas habitantes en Cambados, son alrededor de 2.500 persoas, pero non van ser convocadas todas, vaise facer de maneira aleatoria e serán convocadas aproximadamente unhas 1.600 persoas. As probas van ter lugar no pabillón de Santomé en horario de mañá e de tarde. No Concello confían en que desta volta a participación sexa máis ampla que nas probas organizadas a pasada semana. Dende o Concello chamamos á cidadanía en que participen todos os cribados que se fagan en Cambados, porque é unha formación moi útil para loitar contra a pandemia. Ademais, convido ao conxunto da veciñanza a participar no cribado masivo das farmacias aberto a persoas de entre 12 e 64 anos.